Teñen unha maxia, unha enerxía que a un se sinte ben, e un deles é este. Capela de Nosa Señora de Soutullo, en Ordilde, Rois. Un pouco apartada, pero paga a pena acercarse ao sitio. Está aquí, rodeada dun bosque, hai de todo, pero hai uns carballos tamén impresionantes. Mirad, dicía de facer un vídeo porque conta a tradición aquí no lugar de que no entorno desta capela houve unha aldea. Hoxe eu non vin edificación ninguna máis que esta pequena casa que en algún sitio lín que era do Crego, non? Bueno, pois se conta de que aquí houve unha aldea neste entorno, unha aldea que foi abandonada por repetidas plagas de formigas, facían co o terreno, as cosechas e todo se perderan. Entonces os veciños optaron por marchar daqui, e quedou de testemunha, dicen, que esta capela que paga a pena ver. Eu non sei se escoitastes de plagas de formigas, pero eu sei o segundo sitio que dicen que a aldea originaria foi abandonada por unha plaga de formigas. Dicirme se escoitastes algunha vez desta lenda que, repito, eu vai en dous sitios que a escoitei. Unha neste lugar e outro na Graña en Covelo. Xa me diredes, se vos gusta, darlle o botón. Vou tirar unhas fotos, que o sitio paga a pena, e disfrutar un pouquiño do entorno, que paga máis a pena aínda. Hasta logo.